Vivir entre area. Achegamento ao sistema dunar. De que está feita area? Se ollamos de preto, veremos anacos miúdos de rocha, mais tamén restos de animais, cunchas, pugas e esqueletos, así como restos de algas calcáreas. Desafortunadamente, hoxe tamén atoparemos con facilidade microplásticos. Anacos pequenos deste material entran na cadea trófica, liberando contaminantes da súa propia composición ou que estaban adheridos á súa superficie. Isto ten consecuencias ecolóxicas e sanitarias, pero disto falaremos máis en detalle noutras charlas. Boa parte da fracción mineral da area procede de ríos situados lonxe das praias e dunas, sendo arrastrada talí polas correntes mariñas. A construción de encoros nos ríos, para abastecemento de auga ou aproveitamento enerxético, reduce as achegas da area desembocadura, transformando zonas areosas en lamacentas. Isto afecta a configuración do medio, a dinámica litoral e os recursos marisqueiros. A area foi explotada moi intensamente durante décadas para diversos usos: construción, asfaltos, vidro, paneis solares ou mesmo electrónica. O aumento na demanda deste recurso orixina problemas ambientais en moitas partes do planeta. As dunas fórmanse por acumulación de area na parte alta da praia, por efecto do vento mareiro. É un medio vivo e dinámico, podendo presentar cambios moi visibles en poucos anos. Dende a praia cara ao interior, distinguimos as seguintes zonas. Duna embrionaria. Apenas colonizada por unhas poucas plantas pioneiras, sendo unha zona moi cambiante. Duna móvil, tamén chamada branca. Ten maior cantidade e diversidade de plantas que a embrionaria, pero aínda unha baixa cobertura sobre o terreo, polo que aínda é moi visible a area. Son dunas altas, con moita renovación do material. Duna gris ou fixa. Son máis baixas, extensas e estables. As plantas cobren a maior parte da superficie. As plantas van ter unha función protagonista na retención de area no sistema dunar, que en a súa vez fai de reserva de area para as praias, compensando as súas perdas en fases erosivas. A conservación da duna móvil e das plantas que a sosteñen garante o futuro da propia praia. E vivir aquí non é doado para as plantas, que deben facer fronte a varios factores de estrés. O exceso de luz solar, aumentado pola reflexión da area clara. En días calmos de verán, sen vento, acádanse altísimas temperaturas a ras do chan, complicando manter a propia humidade das plantas. O vento tamén traballa duramente, ás veces cargado de salitre, e facendo da propia area un proxectil que golpea a plantas e animais. Este vento, ademais, provoca cambios no sustrato, podendo deixar as raíces ao aire. Esta inestabilidade pon a prova a capacidade de asentamento das plantas, quen tamén terán que ser quen de compensar a escasa disponibilidade de auga e outros nutrientes neste medio. Deste xeito, para poder vivir en nas dunas de modo estable, a diferencia de especies oportunistas de ciclo curto, as plantas terán órganos de reserva e defensas contra o sol, ademais de outras adaptacións, flexibilidade ou baixo porte e amplos sistemas reticulares. Imos ver algunhas especies representativas. A arenaria presenta unha estrutura verticilada facilmente recoñecible. As súas follas son pequenas para reducir a transpiración e carnosas, acumulando auga. Esta planta, coñecida como eiruga pola forma dos seus froitos, moi semellante a ese animal, ten tamén tecidos carnosos. O cardo da ribeira ten cor gris para reflectir a luz. A súa grosa cutícula de ceras reduce as perdas de auga e dálle unha consistencia que a protexe dos impactos da area movida polo vento. Xunto coas dúas plantas anteriores, son especies pioneiras, frecuentes na duna embrionaria. A leiterena ou erva leiteira chamase así polo seu zume, un látex branco que fai de reserva de nutrientes e sustancias residuais, á vez que a protexe contra a maioría dos insectos, aos que lle resulta tóxica ou desagradable. A súa peculiar flor en forma de cunca chamase fiatio, moi característica desta familia. O feo da praia domina a crista das dunas móviles, grazas á potencia do seu rizoma e sistema radicular de varios metros de longo, cumprindo unha importante función na estabilización deste medio. A súa flexibilidade débese á forma das súas follas, que se dobran en forma de tubo, quedando no interior do mesmo en vez. Así, deixa os poros á sombra, reducindo a perda de auga. A carrasca de San Xoán chamase así por florecer nesa época.
A súa cuberta dun algodón branco grisento resulta inconfundible e axúdalle a soportar o calor e a seca. É unha das poucas plantas que ousa medirse ao feo na crista da duna móvil. A cebola das gaivotas, como nos indica o seu nome, ten un bulbo para reserva de auga e nutrientes. Tamén aforra auga coas súas follas, retorcidas e de cor clara. Presenta unhas flores moi olorosas e o seu froito en cápsula solta logo unhas sementes negras e brillantes, co aspecto de excrementos de coello. O tomelo bravo desprende un peculiar aroma a especia, semellante ao curry. É característico de dunas fixas. O carraspique é un endemismo ibérico, tendo no litoral galego as súas maiores poboacións. Ao igual que a planta anterior, vive nas dunas fixas. Coñecemos a varias especies do xénero Linaria baixo o nome común de paxariños, pola peculiar forma das súas flores. A que vemos na imaxe, Linaria arenaria, está catalogada como en perigo crítico de extinción. Ademais dunhas poucas localizacións no litoral francés, as únicas zonas onde atopala en todo o mundo están en illas galegas: Arousa, Sálvora e Ons. No sistema dunar tamén hai presenza animal. É frecuente atopar caracoliños. Tamén abundan os insectos, cunha boa variedade de escarabellos, mas tamén bolboretas curiosas como a esfinxe da erva leiteira. Tal e como seu nome indica, vive asociada ás ervas leiteiras do xénero Euphorbia. Esta dieta dálles un sabor amargo e malamente comestible para os depredadores, o que avisan mediante vistosas combinacións de cores. Outro insecto sorprendente que vive no sistema dunar é a formiga león. Sen parentesco directo coas formigas, en realidade é unha larva que vive no chan, onde forma un cono no que captura formigas, dende abaixo. Podería parecer que a aridez e sequidade das dunas non serían bo lugar para un anfibio, pero o sapo de esporón se está especializado nestes medios, areas ou terra moi solta. Activo pola noite, paso o día soterrado en galerías que el mesmo escava. Tamén atoparemos réptiles como o esgonzo. Con aspecto de serpe, é realmente un lagarto coas patas reducidas á mínima expresión. E ali onde hai lagartos, aparecerá o lagarteiro, amosando as habilidades que lle dan nome. Captura lagartos e outros pequenos animais, fixando a vista co seu voo estático. Tamén poderemos ver, voando e cantando a un tempo, a alaberca. Tanto é así que o seu nome pasa a servir de adxetivo na lingua galega, facendo referencia a algunha persoa inqueda e expelida. Pasando máis tempo no chan, temos a píllara das dunas. Crían algúns dos nosos areais en primavera e verán, e protagoniza outra charla desta serie. Pero hai máis fauna da que poidamos ver directamente. Revisar a area húmida, sobre todo a primeiras horas da mañá, pode revelar o paso de animais como a raposos e lontras. Lembra poñer un obxecto ao facer a foto, para que sirva de escala. Levar tamén un pouco de escayola na mochila nestes paseos permitirá obter un molde da súa pegada. Dentro do complexo Onso Grove temos bons exemplos de ecosistemas dunares. Están presentes mesmo no illote do Guidoiro Areoso, máis coñecido polos seus importantes xacementos arqueolóxicos da época megalítica. Carreirón, a parte máis meridional da illa de Arousa, ten unha boa representación de medios dunares, alternando con zonas de rocha e xunqueira. Mexilloeira, a carón da lagoa de Bodeira, na zona de San Vicente. A Lanzada, un dos sistemas dunares máis coñecidos e estudados. Do seu sistema forma parte dunha rampante que sobe monte arriba a cara a Siradella, onde está o centro de visitantes do espazo natural e miradoiro privilexiado dende o que se tomou esta imaxe. Como xa dixemos, os sistemas dunares son dinámicos e tamén moi fráxiles. O simple paso reiterado pode afectar a súa estrutura e función, e o dano multiplícase con actitudes irresponsables e sancionables, como son a circulación a motor ou as retiradas de area. Tamén supoñen un risco para a natureza as actividades deportivas,
cando quen as practica ignora sinalizacións e zonificacións. Compre atender as indicacións en canto a zonas, épocas e boas prácticas para a súa realización. Os sistemas dunares tamén sofren por unha das maiores ameazas para a biodiversidade mundial, as especies exóticas invasoras. Unha das que se espallan con máis facilidade neste medio é a erva da pampa, tamén chamada cortaderia, polo seu borde cortante nas follas, o que a fai perigosa para persoas e animais. Cada penacho pode chegar a soltar ata 100.000 sementes. A erva do coitelo, fácilmente recoñecible polas súas follas carnosas e flores fucsia ou amarelas, tapiza amplas superficies e ten unha grande capacidade de rebrote. Tamén está cada vez máis presente no noso litoral a margarida africana, cunha enorme capacidade de propagación. Conservar e potenciar este patrimonio natural está tamén nas nosas mans. Camiña polas pasarelas e zonas indicadas. Respecta a sinalización. E non leves cans ceibos nestas zonas. Trae o teu lixo de volta. Achégate a coñecer a riqueza e valores dos espazos naturais a través das rutas e actividades organizadas por administracións, universidades, colectivos e empresas, respectando sempre a normativa e os códigos de boas prácticas. Colabora con actividades de voluntariado para a custodia e mellora destes espazos, limpezas simbólicas, retirada de invasoras, entre outras actividades. E, por suposto, axúdanos a espallar estas mensaxes. Moitas grazas pola túa atención.